Pois o Culturgal, sobre todo, a gran festa da cultura galega, moi en especial da literatura galega, e máis en especial da literatura infantil. Para nós, pois, é unha posibilidade de amosar dunha maneira global cos protagonistas principais, que son con actos para os nenos e as nenas, o máis granado da literatura con música. Vexo, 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 vexo o mundo do revés. Un elefante con plumas, un pato con catro patas, un león que come herba e un grilo con cempes. Son porca brava e para nos estar no Culturgal realmente nos aporta moito, porque nos dá unha visibilidade aquí, o centro neurálxico da cultura galega, entonces é moi importante, estamos moi contentos de poder estar. Realmente orgullosos desa alfaia, que para nós, pues, toda a colección son árbore, e poder amostrar aquí e en directo cos músicos tocando, sen dúbida, pues, é un privilexio. Rapantes non me quitan o ollo, e canto me levas por esas sonidas. Tú sabes si acordeón e de vento percusión. Tusa semifusa, ai pitusa está confusa. Non sabes si o piano ten trastes ou teclado. Ai pitusa, pitusinha. Pois para nós estar no Culturgal é todo unha honra, non? Porque é unha... É unha maneira moi bonita de festexar todo o que significa a cultura galega en todos os ámbitos, poder xuntarnos todos aquí en dous días a festexalo por todo o alto. E se fai tata tontón será a de percusión. As maimiñas escalabamos as montañas do Tirol. Cando un ruido moi estrano no silencio se escoitou. Que significa estar no Culturgal para nós? Pois é todo un éxito para nós, a verdade. Veña, imos dicir. É que o ano pasado dixen ya a miña. Miña, o ano que ven temos que conseguir estar no Culturgal. Yuhu, estamos aquí no Culturgal. Eu dixen que si xa. Shhh.